Despois de 9 reunións entre sindicatos e patronal para negociar un novo convenio do metal, as centrais sindicais din basta. CIGA, Comisión Sobreiras e UGT consideran que as empresas están burlándose dos traballadores coas súas propostas á baixa. Consideramos que isto é un insulto e, sobre todo, unha tomadura de pelo e unha falta de respeto enorme aos traballadores que cada día deixan o pelexo nas empresas desta xente que representa a patronal. As centrais sindicais reduciron as súas propostas a 7 puntos. Un deles é o aumento dos salarios segundo o IPC. Nos entendemos que para este 2023 un incremento salarial dun 0,5% sin revisión, para o ano 2024 un incremento dun 2% sin revisión e para 2025 outro 2% sin revisión é un auténtico insulto aos traballadores e traballadoras do sector. E, entón, por aí non acordamos que non vamos a poder pasar. Outra das súas peticións é a reducción da xornada laboral anual. Ten que haber unha reducción de xornada e exiximos que sea no período de vixencia do convenio de 24 horas, que sería 3 días de reducción de xornada, pasar de 1776 a 1752 horas. Ante todas as negativas ou propostas á baixa, os sindicatos convocan 3 xornadas de folga. Nos vemos obligados a declarar xornadas de folga no sector do metal na provincia de Pontevedra, que serían para o día 15, 20 e 22 de xuño. Son o inicio e a partir de aí, pois, se fai falta declarar guerra, declárase guerra. Pero isto non se vai a permitir. Os insultos e as faltas de respeto fora da mesa. Esta convocatoria afectará a un total de 3.500 traballadores do sector do metal nas comarcas do Salnés e de Caldas.